E a pregunta é que como Santiago pode seguir igual que fai 15 ou incluso 20 anos. E por iso estamos aquí, porque queremos transformar, queremos modernizar esta cidade que tanto amamos, cun conxunto de puntos clave. O primeiro a ser unha auditoría externa a todos os contratos que ten o Pazo de Raxoi nestes momentos. A creación dun departamento de inteligencia artificial para facilitar os trámites tanto os veciños como o funcionariado deste concello para arreglar tema de licencias que tanto tempo pasan arquivadas nos diferentes departamentos do noso concello. A retirada inmediata dos radares con fins recaudatorios e tamén a retirada do servicio de hora en Santiago de Compostela. A creación de máis parques disuasorios en diferentes puntos da cidade e a municipalización dos parkings de Plaza de Vigo e de Plaza de Galicia. A creación de cuadrillas de mantemento diario para ocuparse de baches, aceras e todo o mantemento diario da nosa cidade. Actualmente hai un contrato de mantemento, pero nós pensamos que non é suficiente, porque visto como están as carreteras e as aceras da nosa cidade, non só as aceras e as carreteras, senón a falta de señalización, a falta de semáforos, a falta de pintura, unha man de limpeza grande e xeral a nivel de mantemento que necesita Santiago de Compostela. Tamén pensamos que a creación do corpo de axentes cívicos que velarán pola convivencia, educación cidadá e pequenas incidencias da seguridade vai ser un punto clave de cara ao 2027 con pleno xacobeo, e a partir de aí, pois, ese grupo de axentes cívicos traballarán a diario con Policía Local e Protección Civil para axudar a boa convivencia de Santiago en plenos meses turísticos, de Semana Santa e no propio verán.